Bos días, benvidos e benvidas ao Telexornal de Vite. Imos dar inicio á sección das curiosidades. Animais en perigo de extinción. O lince ibérico, o máis ameazado. É o felino máis ameazado do planeta. Só quedan 200 exemplares. Pódense encontrar en Serra Morena e Doñana, onde se traballa para unha repoblación pouco a pouco. A súa baixa poboación débese á alteración do seu hábitat e á acción do home. Oso polar, en perigo polo deseo. Este importante animal habita no Ártico, lugar que está gravemente afectado por o cambio climático. Os estudos recentes afirman que, se seguimos así, o oso polar extinguirase no próximo século. Pero o deseo é o cambio climático non só afecta aos polos. No sur de América, o pingüino de Magallanes comprobou como os peixes que formaban o seu menú diario desprazáronse. Isto é polos cambios de temperatura, alexándose das correntes oceánicas cálidas. Fai un par de anos encontráronse centos destes pingüinos nas costas de Río de Xaneiro, onde acabaron morrendo por esgotamento. Despois destas cousas tan serias, imos relaxarnos contando uns chistes. Empezo eu. Un pai dille ao seu fillo: se suspende o exame, olvídate de que son o teu pai. Ao día seguinte, o pai preguntoulle ao seu fillo: como che foi no exame, fillo? E ti quen eres? Agora vou eu. Chega Pepito ao colexio chorando e a maestra pregúntalle: que che pasou, Pepiño? Atracáronme, maestra. Meu Deus, e que che roubaron a tarefa? Bos días, iniciamos a sección de ciencia. Hoxe imos falar da investigación do cambio climático. Pasovos con Alex Seguán. Máis de 11.000 científicos de todo o mundo declaran unha emerxencia climática. A maioría dos indicadores mostran un panorama sombrío, incluída a crecente poboación de gando de consumo humano, a pérdida dos bosques e a emisión excesiva de dióxido de carbono. Ata aquí chega o noso telexornal de hoxe. Espero que vos gustara. Ata pronto.